Ahora decimos comenzar con lo diseño de las tirillas, que realmente es el último paso do plan de renovación total da imaxe do Consello Regulador no que levamos inmersos case un ano. De feito, mañá cúmprense 11 meses da presentación no Centro Cultural da Avenida do vídeo da campaña do Consello Regulador co eslogan El Godello de Valdeorras e o Damián Estudios. Gustou tanto que xa comenzamos hai uns días a gravar imaxes para un segundo spot desta campaña na que os actores protagonistas serán viticultores da comarca. Dentro do plan de renovación de imaxe, a comenzos deste mes de outubro, presentábase unha nova versión da web corporativa, presentada tamén, desenvolvida pola empresa La Pera. E finalmente, hoxe, presentámosvos as novas etiquetas de viño xenérico que utiliza o Consello Regulador nos seus eventos, que son os frontales moito máis limpios e axeitados. Ademais, imos ter a sorte de abrir as primeiras botellas con esta nova etiqueta. En canto ás novas tirillas, o deseño foi realizado por Bacigalup Hermanos, que desenvolveu dándolle continuidade ao deseño vixente, buscando aportar unha imaxe máis moderna de O, pero cunha conexión directa ca precinta anterior, traballando sobre as medidas da tirilla.